Bueno, boas tardes. Antes de nada, advertir que, como será fácil observar, pues as introducións da tarde foron cambiadas. Andrés irá despois de Carlos Fernández porque é unha obligación que reclama a Carlos, que ten que ver coa Fundación Carlos Casares en Coruña, pues fai que, bueno, en fin, que non lle daría tempo sobrado, digamos, a facer a viaxe de aquí a lo, non? Tamén decir que non haberá, me dicen a xente da organización, que non haberá intervalo entre as dúas conferencias, non? De tal modo que a unha seguirá a outra, non haberá descanso. Bueno, Carlos Fernández foi profesor asociado da Universidade de Vigo, é profesor de filosofía en bacharelato, unha profesión que, como seguramente moitos dos reunidos saben, pois a estas alturas non tan fácil e de moito mérito en determinadas circunstancias. E, sin dúbida alguna, pois, unha das persoas que ten estudiado de modo máis profundo e riguroso o ensaísmo galego despois da Guerra Española, non? É dicir, no, en fin, dos anos 40, ata hoxe. Ten tres libros, un que foi premio en Lugo, O pensamento epocal de Celestino Fernández de la Vega, outro, O vento do espírito, sobre o ensaísmo da xeración galaxia, e, finalmente, tamén outro, Urdemundo, sobre Rolf Carballo. De tal modo que a obra de Carlos Fernández cubre prácticamente todo o espectro, polo menos o fundamental do ensaísmo galego dese período de tempo na Galicia contemporánea, non? Por outro lado, en fin, me permitirei facer a breve referencia. Eu, naturalmente, son amigo desde hai moitos anos de Carlos, e eu diría que Heidegger, e a obra de Heidegger, efectivamente, él mismo, en certo sentido, é representante da influencia de Heidegger, igual que tal vez Basilio Lourenzo, porque hasta onde eu entendo, ademais da recepción que houbo a través de Fernández de la Vega no contexto dos anos 40 e 50, despois, no, tal vez nos anos 70 e 80, hai determinadas lecturas de Heidegger que conectan en fin, a este autor, por un lado, co ecologismo, digamos, e por outro lado, co nacionalismo, ou, si se quere, para decirlo, tamén con outro emblema, co que podemos chamar un certo anticapitalismo romántico, non? A obra de Marzo, a lectura filosófica do Capital, é tal vez unha obra cimeira desta posible lectura de Heidegger, non? E creo que, de algún modo, pues, Carlos Fernández foi sensible tamén, pues, ao sentido, ao signo desta influencia. De tal modo que, pola atención que lle ten dedicado en fin, a Fernández de la Vega, a Ramón Piñeiro, a Rolf Carballo, pero tamén pola súa propia biografía intelectual, pues, Carlos Fernández é unha persona que, desde logo, se conta entre as que mellor pode falar, en fin, do tema que nos ocupa esta tarde. Gracias. Moitas gracias, Antón. Moitas gracias a vostedes pola súa presencia. Vou falar, como vostedes saben, da recepción de Heidegger no ensaísmo galego de posguerra. No ano 1950 nace a editorial Galaxia e un ano máis tarde aparece a colección Grial, que chega a publicar 4 números, aunque despois se convirta en revista que aínda continúa a súa andaina. Os nomes de Galaxia e Grial evocaban respectivamente o camiño francés que unía a Galicia e a Europa, é un símbolo da tradición cultural europea con certa presencia en Galicia. Mentre a editorial se enfoca á publicación individualizada de autores galegos, os cadernos pretenden ofrecer unha fasquía colectiva do grupo fundacional. En palabras de Ramón Piñeiro, eran 4 os obxectivos que se planteaba a revista por extensión a editorial. En primeiro lugar, ser vehículo responsable da actividade cultural galega. Segundo lugar, ser vehículo da incorporación a Galicia da cultura universal, en particular, en especial, a europea. En terceiro lugar, facer presente fora de Galicia a imaxe da cultura galega. En cuarto lugar, contribuir ao prestixio cultural da lingua galega, tanto dentro como fora de Galicia. Bueno, nestes anos, Galaxia publicará as obras dos autores galegos máis coñecidos, como Rosalía, Otero Pedrallo, Risco, e abrirá as portas da editorial aos novos escritores,
Con Piñeiro como director, Grial publicará ensayos, estudos sobre todo tipo de temas da cultura galega europea, así como publicará artigos, traducirá autores como Platón, Heidegger, Shakespeare, Valéry, Sartre, Camus, dará a conocer trabajos sobre autores de otras culturas, como Freud, Zubiri, Hamlet, Baudelaire, Borges. Comeza a revista comenzará a difundirse en países extranjeros, contribuyendo de una manera decisiva al prestigio cultural de la lengua. Pero además de traducir y publicar textos de autores extranjeros y galegos, o Grupo Galaxia se empeñará en transmitir una imagen fundacional colectiva, escogiendo como género preferente o ensayo. Así irán apareciendo en los cadernos Grial, en libros colectivos, una serie de trabajos en los que los hombres de Galaxia reflexionarán sobre los temas más diversos, especialmente con aquellos que le permitían construir un aponte o un diálogo entre a Galicia que les representaban e a Europa que les deseaban. Eran los tiempos del llamado existencialismo en Europa. A censura sexaba, a Universidad Española estaba tomada por los elementos más reaccionarios del régimen, e a cultura era cosa de supervivientes. En esas circunstancias, ten lugar a actividad ensaística de Galaxia. O ensaísmo galego de posguerra exhala un vago arrecendo existencialista. O interés por la existencia individual y concreta une a filosofía da saudade de Ramón Piñeiro e Fernández de la Vega coa medicina psicosomática de Domingo García Sabel e Rof Carballo. En o ronsel dese interés, ás veces como unha luz ou ás veces como unha sombra, o pensamento de Martín Heidegger. Heidegger foi, en efecto, un dos filósofos máis citados polos homens de Galaxia. As preguntas que nos imos formular e que imos tratar de responder son as seguintes. Como recibe Galaxia ao existencialismo de Heidegger e a Heidegger e por qué? ¿Influye por igual Heidegger en todos os ensayistas de Galaxia? ¿É perceptible a presenza de Heidegger na filosofía da saudade de Ramón Piñeiro? Bueno, empecemos por dicir que o rótulo existencialismo abrangue autores moi dispares e moi diversos entre sí. Aceptada con fines descriptivos a etiqueta, digamos que o existencialismo é, en efecto, unha etiqueta ou, se se quere, un aire de familia entre pensadores que teñen de común unha preocupación pola existencia concreta do home e unha certa reacción distinta en cada caso perante as abstraccións do neocantismo. Neste sentido, a presencia do existencialismo en Galaxia foi un aire que aboiaba no Zeitgeist europeo, un eco de época máis que unha adhesión doctrinal. É que a Universidade Galega e Española eran demasiado pobres e a represión demasiado forte para que existise unha escola académica ou, cando menos, unha personalidade universitaria ou non que pudese recibir o pensamento europeo e a Heidegger en particular. Pero, aunque Galicia non contara cun Zubiri ou mesmo con personalidades como Laín ou Julián Marías, a meritoria actividade dun grupo de homes por conectar a cultura galega coa cultura europea fixo posible que o existencialismo e Heidegger gozasen aquí, en Galicia, dunha certa presencia. Claro que non se trata de calquera Heidegger, senón, como ocurre en toda recepción, dun Heidegger previamente coutado polos intereses e expectativas de ese receptor que aquí rotulamos como ensaísmo galego de posguerra. Dous eran, nese sentido, os ingredientes ou os elementos que constituían os ingredientes fundamentais ou os máis relevantes para a análise que nos ocupa, que constituían a tradición e o horizonte de Galaxia. O espiritualismo e Europa. O espiritualismo
ten que ver coa fundamentación filosófica da idea de Galicia de Ramón Piñeiro e dos seus compañeiros de tradición, de xeración. Europa será o horizonte e a forza motriz de toda a súa actividade cultural. O galeguismo nace arrolado no berce do espírito, medra no seu ronsel. O espírito era aquel aire que animaba a totalidade do corpo, para os gregos arcaicos, sen diferenciarse del, o neuma grego, que se convirte na terceira persoa no Espírito Santo, terceira persoa da Trinidade Cristiana, o seu principio vivificante, e no Volksgeist alemán, para ser recollido por Vicente Risco coa denominación Alma do Pobo. Santo ou laico, emitindo ecos de música sacra ou convertido xa nun principio inmanente, non trascendente, a proteica dinamicidade do espírito respondeu á súa maneira ás preguntas que se plantea a tradición galeguista de Risco a Ramón Piñeiro. En que consiste o común que nos une? Por que somos diferentes? En que consiste esa diferencia? En efecto, se a nación comprende aspectos en principio tan heteroxéneos como a cultura material e intelectual, o sentimento e o intelecto, os riscos físicos e os psíquicos, a alta cultura e a cultura popular, plebea, son un principio capaz de atravesalos sen identificarse con ningún deles, podería ser quen de explicalos, todos xuntos e todos na súa mutua relación. Pero as vantaxes do concepto non se limitaban á súa afinidade cultural cunhas élites fortemente relixiosas, como era a xeneración nos. Tamén podía, na súa versión secularizada, ser recibido por persoas agnósticas. Se as relixións universais foron, entre outras cousas, modos de explicar a morte, o sufrimento e o azar en sociedades agrícolas, os nacionalistas contemplaron a nación transhistórica como unha forma posible de reemplazar a familia extensa, a vecindade e a comunidade relixiosa erosionadas polo capitalismo e a occidentalización. Se é verdade, como afirma Zygmunt Bauman, que a identidade agroma nas ruínas da comunidade e só florece baixo a promesa de resurrección dos mortos, non é exagerado afirmar que Vicente Risco pensaba a nación como pensaba a parroquia, como unha comunidade de vivos e mortos. O nacionalismo galego auroral é unha prolongación do espiritualismo por outros medios. Pero o espírito é de por sí proteico e inacoutable. Se a nación como espírito é unha realidade total, non cabe tratala de modo fragmentado. De aí que o ensaísmo galego, tanto na súa etapa nacionalista como na etapa galeguista, fose protagonizado por escritores que trascendían os lindes da propia formación académica disciplinar, un era xeógrafo, outro era historiador, para aventurarse na realidade total da cultura, na móvil globalidade da nación. E así, o poligrafismo dos homes da xeneración nos, lonxe de ser un inconveniente para abordar a nación, convertiuse nunha vantaxe. Nin Castelao, nin Otero, nin Risco tiñan fasquía intelectual académica, senón cultural en sentido amplo. De aí a naturalidade coa que acolleron a reflexión sobre a nación, e de aí a naturalidade coa que esbararon sen dificultade dende a literatura ao ensayo, e dentro deste a historia, a etnografía, da lingua a política e da xeografía a arte popular. E o mesmo se pode dicir de Galaxia. A condición de non especialistas dos homes de Galaxia permitiulles abordar campos tan diversos como a lingua, a saudade, a paisaxe, a medicina psicosomática, a literatura e o humor. Se o espírito ou alma do pobo era para a xeración nos o concepto que explicaba a permanenza e unidade de Galicia no tempo, tamén o espírito será un concepto central en Ramón Piñeiro. E non podía ser de outro modo. Todo pensamento
que xire dun modo ou outro ao redor da comunidade. E o galeguismo é unha certa forma de comunitarismo, ten que utilizar ou supoñer conceptos que expliquen a unidade e persistencia da comunidade. Isto é, debe utilizar ou supoñer conceptos de permanenza. De aí que Piñeiro, continuando esa tradición, se refira constantemente ao espírito. Pero o característico de Piñeiro e a súa xeneración será que, a diferencia dos homes da xeneración nos, o espírito, é dicir, a cultura, é dicir, os riscos que definen a home galego dentro do seu discurso, o espírito pasará a centrarse nos riscos máis, digamos, interiores, non? Do home, como poden ser o lirismo, a saudade, a paisaxe e o humor. Nos riscos máis íntimos é o humor, é a sensación, a percepción da paisaxe como a expresión desa intimidade. Os riscos, polo tanto, característicos do home galego deixan de ser factores como a terra, como a raza, no catolicismo, pasan a situarse máis ben no ámbito psicoontolóxico do home. Así, aquel espírito que para Vicente Risco, o fundador do nacionalismo galego, tiña a súa residencia privilexiada na natureza e que desconfiaba do home, borrallado polo estigma da materia, pasa a arraizarse no home para, dende él, conferirlle sentido á realidade. Esta humanización surtirá os seus efectos sobre o modelo de cultura de Galaxia, sobre o que os homes de Galaxia, sobre todo Ramón Piñeiro, pero é algo generalizable, entendían por cultura. A cultura, para os homes de Galaxia, deixa de estar animada por unha forza impersoal para converterse na expresión do individuo que a crea e a comunidade que a conserva. A cultura para Piñeiro, en particular, tiña dúas facianas, unha individual, en canto creación, e unha, digamos, conservadora, da cal se encargaría a comunidade. Ten un risco que diferencia a Galaxia da xeneración nos, para a cual, aunque indudablemente tamén existían estes dous elementos, coexistían estes dous elementos, dábanlle máis importancia ao factor comunitario, o factor de conservación da cultura, con independencia de que eles fosen escritores. Pero na autocomprensión de Vicente Risco, entendía a súa propia actividade como unha expresión dun espírito que animaba a terra e animaba aos homes. Así, a xeneración Galaxia supón un punto de inflexión na tradición galeguista, cara a un modelo de cultura no que tan importante é o modelo, o momento de conservación comunitaria como de creación individual. Esta inflexión xa é perceptible en Piñeiro, pero resulta máis acusada en Celestino, Fernández de la Vega e García Sabel, quizáis pola súa incorporación tardía ao galeguismo dende un certo cosmopolitismo intelectual. Tanto Domingo o García Sabel como Celestino Fernández de la Vega foron, digamos, no caso de Celestino, heideggeriano antes que galeguista, e Domingo García Sabel médico psicosomático educado en Europa antes que galeguista. Ambos os dous se atoparon co galeguismo a través da figura de Ramón Piñeiro. Na cristalización do ideosistema de Galaxia, no magma epocal no que nace, será decisivo o seu europeísmo. Lembremos que apuntábamos como que eran dous os elementos que especialmente relevantes na Galaxia que recibe ao existencialismo e a Heidegger: o espiritualismo e o europeísmo. Vayamos, polo tanto, co europeísmo. Pois se ben a Europa cultural era xa un ingrediente do ideosistema de nós, a necesidade de que Galicia formase parte de Europa
resulta en Galicia, en galaxia, sobredeterminada ou suplementada polo horizonte de expectativas propio da posguerra, dándose ademais a circunstancia de que naquel momento unha parte dos intelectuais europeos, entre eles o propio Heidegger, sometían a crítica algún dos piares do optimismo europeísta, do mesmo optimismo europeísta que recibirá Galaxia. É dicir, nun momento en que unha parte importante da crítica cultural, da Kulturkritik europea, somete a revisión o europeísmo algúns dos piares profundos sobre os que se sobre os que chantaba a autocomprensión de Europa, nese momento a estructura de intereses e de expectativa de Galaxia tendía a eludir esos aspectos máis sombríos e a quedarse cos aspectos, digamos, máis luminosos desa Europa desexada, esa Europa desexada nos momentos en que realmente a única, os únicos rayos de esperanza que chegaban a Galicia proviñan dali, proviñan de alén os Pirineos, e non da que en os Pirineos, no que, porque o único que había era censura, medo e represión. Refírome á cultura, digamos, española. Pois ben, naqueles momentos en que Galaxia construe unha protoideoloxía europeísta optimista, un pensamento desiderativo que tendía a percibir Europa en clave exclusivamente optimista, pois efectivamente unha parte do pensamento europeo, unha parte, outra non, púñase en cuestión os seus propios supostos. E non nos referimos a Spengler, que en plena confrontación bélica profetizaba a decadencia do Occidente, senón ao propio Heidegger, que escribe en 1938 Die Zeit des Weltbildes, a época da imaxe do mundo, descripción fenomenolóxica dunha época moderna marcada polo nihilismo, ou Adorno e Horkheimer, que estaban escribindo a dialéctica da ilustración, ou a Lévi-Strauss, que no ano 1951, por encargo da UNESCO, publica Raza e Historia, que é un alegato forte contra o eurocentrismo da civilización occidental. En fin, os testemunhos poderíanse multiplicar, indefinidamente casi. Nunha Galicia oprimida cultural e políticamente pola España franquista, que reactivaba os tópicos máis rancios e reaccionarios do nacionalcatolicismo, Galaxia viu en Europa a salvación, tanto política como cultural. E así, o europeísmo cultural de nós, un europeísmo espontáneo de nós, no terreno cultural, verase, terá en Galaxia unha continuación política ou político-cultural, pois Europa non só simbolizaba para os homes de Galaxia a tradición de alta cultura negada polo franquismo, senón a tradición da ilustración política a que España e Galicia chegan tardíamente, xerodiamente, e que se ve interrumpida no 36. Dese modo, a tradicional referencia europea da cultura galega resulta en Galaxia sobredeterminada pola necesidade de unir os propios destinos aos destinos da Europa democrática, ponteando, facendo unha ponte, a unha España dominada polo nacionalcatolicismo. Así as cousas, toda a actividade ensaística de Galaxia pode lerse como a expresión dunha idea motriz, a demostración da europeidade de Galicia no contraluz dunha España que facía bo o dito de África comeza nos Pirineos. Neste contexto, tamén pode entenderse a saudade. Máis alá das distintas interpretacións ofrecidas por los ensaístas de Galaxia, a saudade era unha metáfora de Galicia. Entre a tradición romántica e a ilustración, a xeración Galaxia anuncia as contradicións e dúbidas que asexarán a cultura e política galegas do noso tempo. Pero vayamos xa coa recepción, vistos supostos que condicionaban a estructura a estructura de recepción dos homes de Galaxia, imos ver como se produce concretamente esa recepción e a través de que temas e a través de que autores.
Non se pode entender a recepción do existencialismo e de Heidegger a marxe do europeísmo de Galaxia. Para os homes de Galaxia, Heidegger representaba a necesaria pedra de toque para calibrar a validez do galego como lingua de cultura. Demostrada a súa validez para a poesía e a literatura, o galego debía acadar carta de legitimidade simbólica, demostrando a súa aptitude para traducir as palabras que a bella Europa profería dende o seu logos filosófico máis profundo. E para iso, nada mellor que Martín Heidegger. Con esa intención, Fernández de la Vega e Piñeiro comezan en 1951 a traducción de Confession der Wahrheit, a esencia da verdade, conferencia do ano 1943, daquela aínda non traducida a ningunha das linguas ibéricas. A traducción, xestionada por Domingo Carballo, un galego compañeiro de Heidegger en Friburgo, que probablemente lle fornecese de la Conse de Chourizos, pois a través deste compañeiro de Heidegger en Friburgo, lógrase a autorización de Heidegger, además por poucos cartos, parece que Heidegger era moi celoso dos seus dereitos de autor, pero que neste caso non foi tanto, e accedeu a que esta conferencia se traducise e se publicase en galego. A traducción comeza en 1951 e finalmente aparece no ano 1956 despois de manterse conxeada por problemas de censura. O existencialismo de Heidegger entran en Galaxia e posiblemente en Galicia no ano 1951. O primeiro, o existencialismo, é citado eloxiosamente por Ramón Piñeiro en Significado metafísico da saudade, mentre que Heidegger aparece citado por Fernández de la Vega en Campanas de Bastavales, ensayo escrito en castelán por problemas de censura, que tamén ten como tema a saudade. Imos ver que iso da saudade, que vos explicará moito mellor que a min Andrés Torres Queiruga dentro dun momento. Imos simplemente adiantar cousas que serán expostas na seguinte conferencia. Sentimento da singularidade ontolóxica, Ramón Piñeiro, angustia heideggeriana, Fernández de la Vega, nostalxia da urda materna transmutada en Terranai, Rolf Carballo. A saudade será un tema identificatorio do ensaísmo galego da posguerra. Naqueles momentos, Piñeiro acariñaba a idea dunha antropoloxía que afondase nos riscos que, na súa opinión, definían ao home galego. Estes riscos eran catro no seu entender. O lirismo, a saudade, a paisaxe, o sentimento da paisaxe e o humor. É dicir, o home galego, sempre, segundo Piñeiro, sería un home particularmente propenso ao sentimento, que teria unha peculiar percepción da paisaxe, dende a súa intimidade, unha propensión ao lirismo, a vivencia sentimental, poética sentimental, e, dende logo, o humor figuraría nos seus riscos específicos, un certo tipo de humor que había que compría debullar, que compría detectar en que consistía o humor galego ou o suposto humor galego. O proxecto levouse, o proxecto de antropoloxía, de pescuda no home galego, levouse parcialmente a cabo a través dunha serie de ensaios escritos por Piñeiro, Celestino e García Sabel, coa colaboración ocasional de Fernández del Riego e Rolf Carballo. Vexamos como enfronta Piñeiro a tarefa de relacionar filosóficamente a saudade Galicia coa filosofía Europa. Lembremos que a idea motriz de Galaxia é construir esa ponte entre Galicia e Europa. Adiantemos, porén, que Heidegger entra en Galicia galeguizado pola saudade, ao precio de que a saudade experimente unha certa heideggerización. Vexamos. O que Piñeiro entendía como preeminencia do sentimento nunha parte da filosofía europea, Piñeiro, ás alturas de 1950, va a razonar da seguinte maneira. O sentimento, a angustia,
sentimento está, digamos, a filosofía, unha vez superada, xeira intelectual e volitiva, grega e alemana, chantou no chan sentimental, acadou o chan do sentimento. O sentimento é hoxe o horizonte da filosofía europea, non só horizonte, senón incluso unha moda cultural. Se a filosofía, que é o máis especificamente europeo que nos, ao que nos aspiramos, chanta no sentimento, aterrizou no terreo do sentimento, casualmente, así razonaba Piñeiro, a filosofía, é dicir, Europa está chantando nun risco, nun rasgo, o sentimento que é algo propio e característico, non exclusivo, pero sí especialmente pregnante do home galego. Daquela, Piñeiro, sempre esperando a oportunidade de conferirlle carta de legitimidade cultural ao galego e a Galicia, considera que chegou a oportunidade de Galicia. De maneira que Piñeiro vai construir toda unha reflexión sobre o sentimento e particularmente sobre unha forma de sentimento que é a saudade que lle permita facer ese engarce, construir esa ponte coa filosofía chantada no sentimento que se estaba a facer naquel momento en Europa. Tratábase de salientar a singularidade e europeidade de Galicia desmarcándose do falanxismo e do nacionalcatolicismo da cultura do réxime. A saudade era un tema da tradición literaria galaico-portuguesa que estaba envolto nunha brétema que o lugués pretenderá disipar. O primeiro de todo será tratar de limpala da frouma panteísta e psicoloxista, fuxindo tanto da idea romántica de fusión co todo, de fusión coa totalidade, como das teses que a caracterizaban como un estado psicolóxico ou emocional. Varios eran os significados da palabra que debullará Andrés dentro un momento, angustia, segundo os distintos usos e interpretacións, angustia, soedade, lembranza, sensuch, morriña. Buscando claridade, Piñeiro distingue tres formas de saudade en sentido amplo: a añoranza do amor ausente, a nostalxia da terra lonxana e a arela de felicidade. A nostalxia do amor que se perdeu ou que non se ten nese momento, perdón, a nostalxia da terra lonxana, a añoranza do amor que se perdeu ou que non se ten por algunha circunstancia, e a arela, a ansia de plenitude. Mentres que estes sentimentos, así razonaba Piñeiro, se refiren a un obxecto ou horizonte significativo, a saudade, escribe Piñeiro, é un sentimento sen obxecto, un puro sentir. O decorrer espontáneo do sentimento ceibe de toda relación co pensamento e a vontade. En tanto sentimento da singularidade ontolóxica, así o define Piñeiro, que permite que todo o home se sinta único e singular na corrente do ser, a saudade é universal, porque é algo que lle acontece a todo home. Pero por circunstancias histórico-culturais, minifundismo, unha cultura, unha estrutura social que favorece o individualismo, a saudade adquire no home galego unha especial relevancia. De aí a oportunidade que Galicia ten de conectar coa corrente filosófica dominante en Europa. Chegou o tempo do sentimento, chegou o tempo da Galicia europea. Así razonaba Ramón Piñeiro en 1950. Non é o momento de analizar polo miúdo o concepto de saudade. Imos continuar, digamos, ca descripción da temática que ocupou aos ensaístas da xeneración Galaxia. Non foi Piñeiro, sen embargo, que máis escribiu de filosofía no grupo Galaxia, senón Celestino Fernández de la Vega. Antes heideggeriano que galeguista, Celestino chega ao galeguismo por influencia de Ramón Piñeiro, quen lle suxire adicarse á esculca da paisaxe e do humor. Previamente, curiosamente, Celestino escribe un magnífico ensayo que é O segredo do humor,
algo sintomático. Piñeiro lle suxire que se dedique a esculca do humor galego no libro de Celestino, O segredo do humor, que é un magnífico libro de humor, o humor galego solamente ocupa unha páxina, é definido como retranca. Dá a impresión como que Celestino, no propio traballo intelectual de captar a esencia do humor, se dá conta de que o humor é un risco máis universal que particular. Entón, escribe un magnífico libro sobre o humor en xeral, non? E non tanto sobre o humor galego, ao que lle dedica simplemente unha páxina e o define como retranca. Hai que entender que Celestino era un home que dixemos que era antes heideggeriano que galeguista. E, polo tanto, en certo modo, estaba inmunizado, xa veremos por qué, ante o vento do espírito, de ese espírito que tanto influiu na tradición galeguista e nacionalista. Previamente, nun ensayo titulado Campanas de Bastavales, Celestino expuxera a súa visión, a súa interpretación da saudade en Rosalía en clave heideggeriana. A saudade en Rosalía, ben dicir Celestino, coincide coa angustia heideggeriana de ser e tempo. Fronte ao medo, que ten un obxecto concreto amenazador, a saudade, como a angustia, non fuxe ante esta ou aquela cousa, non fuxe de nada en concreto, ou millor, angústiase de nada, ou que o mesmo, do mundo en canto tal. Así razona Celestino, seguindo rigurosamente o texto de donde Heidegger fala da angustia como Befindlichkeit, como un modo de atoparse, de encontrarse, caracterizado porque efectivamente o que se revela nese modo de encontrarse, nese sentimento, non é un algo isto que amenace ou isto outro, senón un desmoronamento, en certo sentido, dos entes e unha presencia nese fondo do mundo en canto tal. Ademais de ser a poeta da angustia, Rosalía, este é a segunda parte do ensayo de Celestino, ademais de ser unha poeta da angustia, Rosalía é, como Rilke ou como Hölderlin, unha poeta en tempos menesterosos, que percibiría a Weltnacht, a noite do mundo, o aplanamento técnico das cousas, e cantaría a pegada dos deuses ausentes, a huella dos deuses ausentes. Compre de termos, chegados a este punto, nas amistosas diferencias entre Celestino e Piñeiro no tema saudade, por sinalar dúas visións distintas, o meu xuízo, da relación, non o xuízo deles, sino o meu. Compre de termos chegados a este punto nas amistosas diferencias entre Celestino e Piñeiro no tema saudade, por sinalar dúas visións distintas da relación existente entre Galicia, a saudade, e Europa, a filosofía. Para Celestino, angustia e saudade coinciden plenamente. Cita textual de Celestino. La saudade é un sentimiento sin objeto, lo mismo que la angustia é un estado de ánimo sin objeto. Así como a saudade permite que o hombre se descubra a sí mesmo como ente singular, como un ente particular, como un ente especial, claro, a angustia singulariza e abre a home como solus ipse, así razona Celestino. Non se crea, sin embargo, avisa Celestino, que a angustia heideggeriana e, polo tanto, a saudade, condea a home a un solipsismo existencial, pois o propio Heidegger aclara que aquilo que se abre na angustia é o mundo como totalidade e non como simple suma de obxectos. Esta relación ao mundo tamén aparece na saudade, engade Celestino, como querendo evitar un desacordo co seu amigo Ramón Piñeiro. Pois se ven o home, se queda só, aparece o ser como horizonte de trascendencia. Si es así, conclúe Celestino, la teoría de la saudade de Piñeiro y la interpretación de Heidegger coinciden plenamente. O problema parecía resolto. Semellaba que as sutilezas de Heidegger confirmaban a identificación entre angustia e saudade efectuada por de la Vega, sen entrar en colisión coas teses do seu amigo Piñeiro.
Pero un ano despois, en Para unha filosofía da saudade, Piñeiro insiste en que a angustia é o sentimento da temporalidade, en que a saudade é o sentimento da singularidade, e en que ambas non son a mesma cousa. Se partísemos de Heidegger, di Piñeiro, escribe Piñeiro, angustia e saudade coincidirían, pero se invertísemos a perspectiva e contemplásemos a angustia dende a saudade, nos atopamos con que a angustia, asegura Piñeiro, presupón ao ser singularizado, de maneira que a saudade sería un sentimento fenomenolóxicamente anterior e máis radical que a angustia, en opinión de Piñeiro. Todo parece indicar, nunha primeira ollada, que estes amistosos desacordos se moven nun plano puramente técnico, onde o único que se xoga é se a saudade é ou non anterior á angustia. Mas atendemos ás tradicións nas que se ubican Celestino e Piñeiro, é posible chegar a outras conclusións. Se aceptamos que a saudade e Heidegger simbolizan respectivamente a Galicia e a Europa, algo que digo eu, pero non, que non din eles expresamente, se aceptamos que a saudade e Heidegger simbolizan respectivamente a Galicia e a Europa, cabe pensar que Piñeiro está a manter unha postura máis diferencialista que Celestino, e que isto ten que ver co distinto nivel de instalación na tradición galeguista da que ambos parten. Pois se ben é verdade que Celestino era galeguista, non é menos certo que chegou ao galeguismo dende Heidegger, mentres que Piñeiro se asoma a Heidegger dende o balcón do galeguismo. Así considerado, a angustia saudade de Heidegger Celestino parece como metáfora de Europa e a saudade de Piñeiro aparece como a metáfora dunha Galicia que comparte con Europa, é dicir, coa angustia, notas comuns e notas específicas. Velaquí, dous modos distintos de concebir a relación Galicia-Europa, e velaquí, igualmente, dúas actitudes fronte a Heidegger. Unha recepción clara e temática en Celestino, máis ou menos afortunada, pero clara e temática en Celestino, é unha teoría da saudade que nada ten que ver nin con Heidegger, nin coa angustia tematizada en Ser e Tempo polo filósofo alemán. Sexa como for, repito, se Heidegger entra en Galicia galeguizado pola saudade, a saudade vai experimentar unha certa galeguización, porque, aunque Piñeiro non sexa, non teña unha inspiración heideggeriana explícita, construe a súa teoría de saudade na discusión con un heideggeriano estricto nese momento, que era Celestino Fernández de la Vega. Pero a inspiración heideggeriana de Celestino Fernández de la Vega non acaba aí. En O segredo do humor e Abrente e solpor da paisaxe, tenta demostrar o carácter moderno da paisaxe e do humor, seguindo suxestións que atopará en Heidegger. Aquí, Celestino aplicará, e utilizamos esta expresión conscientemente, a coñecida análise da modernidade realizada por Heidegger. A modernidade é para Heidegger a época da suxeitidade e obxectidade. O suxeito que se representa ao mundo mentalmente como un obxecto é para o alemán algo moderno, ou se sequer a modernidade consiste precisamente nesa conversión do mundo á imaxe. Pero nin o home é un suxeito soberán enfrontado externamente ao mundo, nin este unha estructura externa e parametral que o home contemple dende unha ilusoria soberanía. O home é, no seu fondo radical, existencia, apertura a unha realidade que non elixe e que lle pertence. A modernidade ten para Heidegger un momento de conclusión interna cando o mundo obxecto queda aplanado pola forza da técnica. Esta chanta na ontoloxía da descualificación, aplanación nihilista, na que as cousas perden consistencia e pasan a ser puras dispoñibilidades instrumentais. Recollendo estas suxestións e aplicándoas a temas alleos á exploración heideggeriana, Celestino afirma que o humor tamén é un fenómeno moderno. Punto medio entre o cómico e o tráxico, a actitude humorística diferenciase da comicidade á traxedia en que precisa dun punto de vista distanciado, non involucrado persoalmente. Por eso, o humor para Celestino non desorganiza a persona, como desorganiza a persona a comicidade e a traxedia.
o humorista, ou, digamos, a persoa que ten sentido do humor, móvese na percepción dos límites. O humor, no fondo, é percepción dos propios límites e unha actitude sabia, e no fondo, indulxente e compasiva, tanto cos propios defectos que os acusa como cos defectos dos demais. Sexa como for, o humor é un fenómeno moderno para Celestino, porque o humor aparece históricamente, e non solamente diacrónicamente, sino sincrónicamente, ontolóxicamente, como coa aparición do suxeito, característico da modernidade. E o mesmo acontece coa paisaxe. Contra a opinión intuitiva, non sempre se experimentou a natureza como paisaxe. Para que iso acontecese, tiveron que darse unha serie de condicións, as mesmas para que agromase o humor. Unha natureza cordial, amable, escribe Celestino, é un punto de vista que a humanizase. E iso só acontece na época moderna. Pero así como a paisaxe tivo unha data de nacemento, todo anuncia que asistimos, escribe Celestino, a finais dos 50, a súa morte. Secuestrada a alma das cousas polo aplanamento técnico, a natureza perde cordialidade e humanidade e a paisaxe estética entra no seu solpor. Non imos agora discutir a validez destes conceptos, porque me interesan basicamente como sinais, como símbolos da discusión de fondo en Galaxia entre da utilización dese europeísmo desiderativo, dese europeísmo para demostrar a europeidade de Galicia. Ademais de Ramón Piñeiro e Fernández de la Vega, houve outras persoas que se asomaron a saudade, que é un dos emblemas, e non o emblema da Xeneración Galaxia. Por exemplo, Rolf Carballo, o famoso médico psicosomático, que fixo incursións na cultura galega, tratando de desentrañar o máis fondo da cultura galega a instancias do seu amigo Ramón Piñeiro. Especialmente nun ensayo que se chama Mito e Realidade da Terra Nai, e noutro que se chama Jonás e la Saudade. En Mito e Realidade da Terra Nai, Rolf Carballo expón unha visión da saudade dende o seu concepto central da medicina psicosomática que el practicaba e teorizaba, a teoría da urda afectiva ou constitutiva. Entende Rolf por urda constitutiva o complexo tecido de interaccións psíquicas, pero tamén biolóxicas, que libera o contacto da nai con nai pelo. A saudade é, para Rolf, nostalxia da urda, do vínculo de mutuas e recíprocas influencias que unía ao neno coa nai, e a súa manifestación emotiva é a ternura. O meniño cobra conciencia de sí mesmo ao través dos cuidados maternos, dos que se desprende pouco a pouco o mundo como unha estrutura resistente á súa vontade. De un momento, mundo e eu non existían, era todo un mesmo plano. Devagariño afastado da nai, o pensamento e a linguaxe fan aparecer o mundo como obxectividade, pero esa externidade carrexa a conciencia da morte e da individualidade. Esgazado pola individuación, o adulto sinte nostalxia da orixinaria simbiose coa nai. O adulto sabe, ou máis que saber, sinte, que ese paraíso sen morte non retornará. Rota a unidade da urda, a ferida saudosa acompañarao onde queira que vaya. A saudade non é un sentimento exclusivamente galego, razona Rolf. Todo pobo, como todo individuo, posúe elementos materiais e estructuras ordenadoras, masculinas. Pero todo pobo, como todo individuo, artella, inhibe e estimula eses estratos de maneira diferente. No caso de Galicia, a ánima, en terminoloxía de Jung, a parte do subconsciente reprimida polo varón por estar constituída polos elementos femininos da súa personalidade, a ánima, o arquetipo da nai, e polo tanto a ternura,
prepondera sobre o arquetipo masculino. Así, o galego experiencia a perda do mundo materno como tendencia á unión vexetal coa terra, sentimento que se expresa como nostalgia de retorno nos versos de Rosalía. Pero a saudade habitaba xa na alma do home galego, e dicimos alma porque a saudade é nostalgia da urda, e a urda, en palabras textuais de Roff, é feminina. Escribe Roff, a saudade galega non é outra cousa que unha actitude peculiar da alma dun pobo diante desa realidade profunda da terra nai, sentida como algo consustancial á propia existencia. Expulsado da matria natal, o galego sinte saudade da urda perdida, pero sabe que a vida nunca lle concederá o retorno, porque, escribe Roff, por algo en galego chamaselle a saudade morriña. Quizáis o máis segredo da saudade estea na súa misteriosa relación coa morte, escribe Roff. Bueno, chegou o momento de tirar conclusións. A recepción de Heidegger polos homes de galaxia dependeu en todo momento do vigor que en cada seu caso tiñan o europeísmo suplementado sobredeterminado dos anos 50 e o espiritualismo da tradición, agora convertido en humanismo. O europeísmo desiderativo de galaxia condicionará en xeral unha actitude selectiva fronte a Europa, que tenderá a entender ese europeísmo desiderativo en clave, a Heidegger, en clave positiva, en detrimento dos aspectos máis crítico-culturais do seu pensamento. Deste modo, os elementos escolmados, a angustia, a metafísica do suxeito, serán transfuncionalizados e destinados a homologar a Rosalía con Hölderlin Rilke, a saudade con Europa, e a demostrar que o humor e a paisaxe, elementos básicos do home galego, son fenómenos occidentais, modernos e europeos. E cando se comparta o diagnóstico de Heidegger sobre o nihilismo, esa coincidencia estará en todo momento ao servicio da homologación de Galicia con Europa, como acontece cando Celestino caracteriza a Rosalía como poeta en tiempos menesterosos. O espírito é o punto de unión entre o magma humanista existencial europeo dos anos 50 e galaxia. Na medida en que o existencialismo é unha componente máis dese magma, Scheller, Hartmann, Jaspers, medicina psicosomática, é posible falar de existencialismo en galaxia. Pero na medida en que o pensamento de Heidegger, en concreto, era inmune ao espírito, a influenza do alemán non podía ser profunda en galaxia ou podía ser só naqueles que, por compartiren a visión do home como Dasein, estaban acochados do vento de espírito. Vou explicar rapidamente isto. O espírito non ten nada que ver co Dasein. O espírito aparece en Max Scheler, en Ramón Piñeiro, que bebe nese sentido de Scheler e Hartmann, como o principio que culmina, sintetiza e atravesa as facultades superiores do home, memoria, vontade, razón, permitindo a súa interrelación. Ese ámbito dende o que o home pensa, actúa e obxectiva o mundo, o seu corpo e a súa mente, non pode formar parte do mundo, pois se o fixese, todas esas obxectivacións serían imposibles. Desvencellado das presións instintivas, a extramundaneidade e a alleidade á vida orgánica configuran un centro non circunscrito ao mundo espacio cultural. Ese centro é para Piñeiro, como para Scheler, o espírito. Pero o Dasein non ten centro, pois, como escribe Heidegger, a substancia do home non é o espírito, como síntese de alma e corpo, senón a existencia. É precisamente, engadimos nos, esa ausencia de centro interior a que obriga ao Dasein a estar xa sempre no mundo, atravesado polo mundo e expropiado dun improbable si mesmo entendido ao modo do espírito. Razón pola cal, digámolo de pasada,
Piñeiro non podía pensar a comunidade como mitzain, senón como inmunidade, no sentido que lle dá expósito a esa expresión. O home de Piñeiro non está constitutivamente obrigado a doarse. Sae de sí mismo, desprégase, objetivízase, pero sempre dende un acto de vontade realizado dende unha anterior e irreductible intimidade. Así as cousas, o humanismo espiritualista e o europeísmo desiderativo condicionarán de forma variable a influencia de Heidegger en Galaxia. Unha influencia que é inexistente en Ramón Piñeiro, a non ser como fondo co que dialoga a través de Celestino Fernández de la Vega. Unha influencia que é inexistente en Ramón Piñeiro, o máis instalado na tradición galeguista, que tamén é inexistente na teoría da saudade de Rolf Carballo, que, sin embargo, acusará a influencia, unha certa presencia de Heidegger na súa obra en castelán, que é outro capítulo que non imos abordar aquí. É unha influencia que é epidérmica en Domingo García Sabel, o máis contaminado polo magma humanista existencial da época. Sin embargo, a influencia do alemán deixouse notar sobre todo en Celestino Fernández de la Vega, o máis heideggeriano ao pé da letra, e ao menos a razón é ben sinxela. Cando Fernández de la Vega se atopa con Heidegger, aínda non coñecera a Ramón Piñeiro. Cando Piñeiro atopou a Heidegger, xa se atopara a sí mesmo. Se Heidegger inmunizou a Celestino contra o humanismo espiritualista, o humanismo espiritualista inmunizou a Piñeiro e a García Sabel contra Heidegger. O feito de que, malia todo, Heidegger fose ás veces invocado por García Sabel, bueno, bastante a miúdo, invocado por García Sabel, respetado por Ramón Piñeiro, evocado por Rolf Carballo, e de que, en fin, exercese unha certa influenza en Galaxia, pode tamén explicarse porque, por moito que escribise unha carta sobre o humanismo, Heidegger seguía en Europa a ser procesado en clave maiormente humanista. Galaxia foi, nese sentido, unha variante, pero non unha excepción. E como non podía ser de outro modo, a súa recepción de Heidegger estivo modulada polos seus propios supostos ou prexuízos hermenéuticos. O espiritualismo humanista é a demostración da singularidade de Galicia na súa pertenza á Europa plural e democrática. E máis nada, moitas gracias. Si algún dos participantes, en fin, das personas do público quere facer alguna pregunta ou alguna aclaración, pedirle a Carlos, pues naturalmente este é o momento. En canto a influencia de Heidegger en algunhas destas personas, como por exemplo tamén en Ortega, Domingo, este médico de Lugo, claro, formáronse en Alemania. Entonces, formáronse en Alemania, lógicamente, pues era o que estaba predominando en ese momento. Entonces, por aí, digamos que aproveitaron algúns pensamentos para incorporálo dentro do desierto que había aquí. Pero todo demais eu creo que son construccións un poquinho excesivas, porque o que máis que nos pode aportar Heidegger nese sentido sería abrir un camiño na angustia do estar arrojado, e despois esa especie de temperamento emocional ou afectivo da interpretación do mundo. Es decir, esa instrumentalización do mundo non como instrumento en sí mismo, sino como potencialidade, é estar aberto ás múltiples posibilidades que posiblemente aí genere xa a súa propia angustia. Eso de angustia ante algo que non hai,
é un pouco como a diferencia entre o temor e o medo. Entonces, en ese sentido, un podría ser a saudade no sentido de a individualidade ou sentirse frente ao mundo, e o outro unha interpretación xa cando se fai desa afectividade de no mundo mismo. Non sei se me explico ben. É un pouco como cando falamos do que é un delirio e cando é unha alucinación. Un pouco nesa mesma dirección. Entonces, quizá por aí sería o camiño que nos abreu, porque polo demais eu penso que sería lucubrar sobre algo. Por outro lado, posiblemente Heidegger xa viña de volta do intelectualismo excesivo en Alemania, quizá desde Hegel, desde a fenomenología do espírito, xa empezou a apartarse dese racionalismo de Kant. Entón xa se deu unha volta un pouco hacia a afectividade, hacia o sentimiento, hacia a existencia, hacia o vitalismo. Mentre que en Galicia ainda estábamos na Edad Media, é dicir, ainda estábamos no que é xaf, é dicir, ainda estábamos facendo trueque, ainda estábamos nunha sociedade moi comunitaria. Entón, en ese sentido, o Volgaich, o espírito, estaba moi afectado ainda dese espírito medieval, e non ainda nese espírito, de feito, non había unha industrialización, estábamos ainda nun agrarismo, nunha sociedade ainda non intelectualizada. E, ao fin e ao cabo, Rosalía, como se fora un epígono do que así se di moitas veces, do romanticismo, porque estaba ainda metido nesa mesma sociedade. É dicir que esa intelectualización que se quere facer en Galicia ainda non se había dado, prácticamente. É dicir, ainda vivían nun nivel máis emocional que racional. Entón, posiblemente, queremos comparalo, porque, ao mellor, Heidegger xa estaba de volta. E, ao estar de volta, encontrouse con nós que ainda non íbamos para lá. Vamos, unha cousa que se me ocurre agora, como reflexión. Bueno, en parte, vamos, en primeiro lugar, a cuestión de López Nogueira, non? Realmente eu non o incluí porque, nun sentido estricto, tal vez demasiado estricto, non forma parte do grupo fundacional, do grupo de ensaísmo, é algo máis novo, forma parte dunha xeración intermedia, non, Andrés López Nogueira? De maneira que non falei del por esa razón, basicamente. Ademais, porque tampouco me consta que tivese unha interpretación singular, unha interpretación de seu da saudade. Esas son as razóns fundamentalmente, non por outra, vamos. Pero tal vez sea descoñecemento meu, a mellor ten esa interpretación da saudade que compría ser resinada, eu non a coñezo. Con respecto ao que te apuntas dese ancoraxe de Galicia nun estado emocional e tal, por razóns históricas e de atraso, home, eu non me expresaría con eses termos. Eu penso que Celestino, cando define a Rosalía, así como na equiparación entre saudade e angustia, penso que non. Pero cando Celestino fala de Rosalía como unha poeta en tempos menesterosos, penso que acerta. A mí pareceme sagaz Celestino. Esa equiparación en concreto pareceme correcta. A mí pareceme que Rosalía, a súa maneira, percibe o nihilismo, percibe a noite do mundo, e que a expresa a súa maneira. Non, isto tampouco ten maior importancia, é que expresa a súa maneira. Percibe a noite do mundo dende o rincón, como ela decía, máis agochado, máis apartado da terra, que era Galicia. Por que Rosalía percibe a noite do mundo? E que entende Rosalía? Bueno, que entende Celestino, como Heidegger, entende a noite do mundo como ese momento de aplanamento nas que as cousas perden consistencia. Cita Rilke en aqueles tempos en que aínda decía Rilke unha fonte, unha plaza, unha casa eran cousas para nos familiares, decía Rilke, isto é repetido por Celestino, para demostrar ou para mostrar
que Rosalía era unha poeta en tempos menesterosa, entendendo a menesterosidade da época como nihilismo, é dicir, esa situación na que a consistencia das cousas, outros dirían o sagrado, pois se evapora, entendendo por sagrado a consistencia das cousas como cousas e a súa conversión en obxectos, pois eso efectivamente Rosalía, dende unha sociedade, dende un mundo no que aínda non estaba moi, non había penetrado moito o nihilismo, donde era un dos lugares de Europa que menos penetrara nese sentido o nihilismo, porque era Galicia do século XIX, o que era unha Galicia basicamente ancorada en formas de tradicionais e comunitarias, pero ao mesmo tempo de que Rosalía, pois efectivamente vivía nesa situación, tiña distancia cultural de abondo como para percibir o nihilismo, tiña unha formación cultural de alta cultura, era unha muller inteligente, unha muller culta, unha muller lida, ademais, pois, o seu marido lle botaba unha man, Murguía, non? De maneira que a súa condición periférica, é dicir, de bisagra, lle permitía, pois, contemplar esa condición, ese acercamento da noite do mundo a unha cultura aínda colada en formas de existencia tradicionais en parte, porque xa había cidades e vilas e xa o progreso técnico estaba penetrando aquí, non? De maneira que eu non diría tanto que Galicia é unha sociedade emocional, en ese sentido medieval, como é unha sociedade, ou era unha sociedade, arcaica, en ese sentido. E que Rosalía, en certo momento, pudo ter intuído ese aplanamento técnico a través de certos poemas, que, claro, que Celestino, como Heidegger con Rilke, con Hölderlin, escolle entre unha masa de poemas que nada teñen que ver con iso. É o que se me ocurre. Eu teño, en principio, que decir que teño un certo confusionismo para entender o seu discurso. Se vou deducilo, creo deducilo do tono que vostede utilizou, teño que entender que vostede fai unha crítica máis ou menos inxeniosa do tema da saudade. Non? A mín eso, de alguma maneira, doeme. Doeme porque entendo que efectivamente a saudade pois posiblemente non sexa un sentimento con ese nome xenuíno de Galicia, pero entendo que ten o espírito existe, o espírito galego existe, os signos diferenciais existen, e penso que son perfectamente respetables. E o feito que vostede cita de que esas últimas notas, como humor, a paisaxe, etcétera, etcétera, pois, de alguma maneira, desbancan as que até algún momento anterior se consideraban como definitorias da saudade, eu entendo que é equívoco, eu penso que, vamos, que é erróneo, penso que son perfectamente compatibles aqueles signos antigos con eses novos que vostede analiza. Eu penso que é perfectamente lexítimo entender que hai unha saudade específica de Galicia. É dicir, pódese chamar saudade, pódese chamar como se queira, pero penso que, repito, absolutamente lexítimo. E dun punto de vista, tal vez político, interpreto que é perfectamente asumible que un pobo pois poda ter unhas notas diferenciais e se esgrima nun momento determinado. Respecto ao tema máis concreto de Piñeiro, eu teño certa dúbida de que Heidegger non influirá exactamente en Piñeiro. Teño algunha dúbida. Non son un estudioso específico do tema. Realmente estou estudiando a figura de Piñeiro nos últimos tempos por unha circunstancia moi concreta, moi limitada, pero entendo que eso que non é exactamente así. Dame a sensación. E, bueno, teria algunha pequena cousa máis, pero, bueno, en principio gostaríame que, de alguma maneira, se é posible, vostede defina a súa actitude sobre o tema da saudade. Moitas gracias. A mí expliqueime mal. En primeiro lugar, eu fixe unha conferencia que quixe a miña charla foi descriptiva, é dicir, do que realmente eu penso que pasou coa xeración galaxia. É dicir, foi descriptiva. En un segundo momento, eu non nego de ninguna maneira, estou absolutamente convencido de que o diferencial galego existe como feito. É dicir, que existe, de que iso que lle chaman identidade galega existe. Pero para mí é un feito non tematizable. A ver se me explico. Para mí, a identidade
galega, que é absolutamente indiscutible, que nós somos distintos a nosa maneira que outros, é absolutamente indiscutible, porque é un feito que se ve e se percibe, sobre todo saindo fora, percíbese que temos unha serie de riscos diferenciais, como son, bueno, pues, empezando pola lingua, unha serie de riscos que nos diferencian. O que sucede é que o que me nego, o que penso que é contraproducente, é tratar de fixar a identidade en esto ou nesto outro. No momento, a identidade galega é algo incaptable e intematizable. É dicir, no momento en que se pretende decidir a identidade galega esto ou esto outro, estáse inmunizando o ser común dos galegos. Inmunizando no sentido o que alude Expósito. Expósito afirma que o ser común é precisamente o feito de que inevitablemente temos que estar en contacto, de que algo inevitable que nos donemos, que necesariamente nos donamos dunha maneira gratuita. É dicir, que non eleximos relacionarnos os uns cos outros, senón que estamos xa nunha relación. O que sucede é que se ti dices dunha comunidade, o ser a esencia desa comunidade é a saudade, ou o ser a esencia dunha comunidade é a lingua, Estás, de alguna maneira, inmunizando, blindando, protexendo a ese ser común que é necesario e inevitable, estálo protexendo porque o estás fortificando, porque lo estás conxeando nunha identidade que, lonxe de deixar ser a comunidade, o que fai coa comunidade é distorsionala. Eu non nego, todo o contrario, defendo que existe unha identidade galega e unha diferencia galega, o que é unha diferencia en Galicia. Ao que me nego é a definila, é a dicir, a identidade galega é a lingua, ou a identidade galega é a saudade, ou a identidade galega é o catolicismo ou a raza ou un sentido do humor peculiar. Prefiro constatar que todo eso parece apuntar nunha certa diferencia, pero négome a construir unha identidade que antonte se baseou na raza e no catolicismo e hoxe e onte se baseou, pois, por exemplo, no lirismo e na saudade. De maneira que eu, con respecto á identidade, estou convencido de que hai diferencia, de que somos distintos dentro de da nosa común pertenza, do feito de sermos todos, de estarmos todos aquí, e agora, todos aquí, entendendo por aquí, de sermos todos mid-sain, ser con, non? De que hai diferencia, por iso non estou de acordo con Expósito, estou de acordo con Expósito como suxerencia, cando Expósito fala en comunitas de que o que fai a identidade é inmunizar é decirlle no o don gratuito e identificalo e conxelalo nunha identidade. Iso é certo, pero o que non repara Expósito é que hai comunidades, hai culturas diferenciadas. No fondo, o que fai Expósito é unha defensa da socialidade en sentido amplo. De todos modos, aínda non estando de acordo con Expósito neste sentido, tampouco creo que se deba identificar a identidade, porque a identidade non se deixa identificar, e toda construcción social ou política baseada nunha identidade é irresponsable, é imposible, bueno, como construcción é posible, pero é irresponsable e pode ser incluso siniestra. Bueno, a usted lle parece iso, non sei, hai políticas e políticas, hai... Porque hai un par de palabras pedidas. É un minutinho. É unha reflexión que non ten contestación. Eu penso que o problema que hai coa interpretación da obra de Heidegger é que, na miña modestísima opinión, a traducción que se fixo da obra de Heidegger non foi precisamente moi correcta. O idioma alemán é un idioma moi complexo. O texto de Heidegger non é asumible por calquera. Heidegger creou temas propios. Incluso apelou nalgúnha palabra ao alemán antigo. Entón, teño para min a dúbida
e si Celestino Fernández de la Vega, sin negarle o seu xermanismo puro, etcétera, vamos, como lingüista, en algunos casos fue precisamente muy preciso. Entonces, hasta es posible que a interpretación que pudiera hacer un lector no precisamente muy experto en filosofía, como era Piñeiro, pues a lo mejor no es muy completa. Era lo único que tenía que decir. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. No sé. Pues, cada, no sé, Celestino tenía un aceptable dominio do alemán, pienso que es suficiente como para manter o que mantiña. Bueno, eu quería falar un pouco outras cousas, pero vinme solicitado pola intervención deste señor sobre Rosalía, sobre esa idea desa universalidade rosaliana, de que decía Celestino, de que si percibía a noite nihilista, ¿no? Sobre tal. Eu aí concordo con co expositor, con Fernández. Non nego que Rosalía tamén vistaba nun pobo máis arcaico, con menos desenvolvemento capitalista, tal. Pero eu creo que, efectivamente, desde esa posición de alta cultura de Rosalía, percibía moi claramente, nidiamente, ese problema da sustitución da cousa do sagrado polo obxecto instrumental. Porque podería poñer exemplos, non son experto en nada, non? Entendo. Pero non só indirectamente nos poemas galegos. Aquí, curiosamente, un pouco que a nos parece que nos dá un pouco de repelús, ¿no? Hai concretamente un libro de poemas de Rosalía, o de Radeiro, pareceme que é moi bo, En las orillas del Sar, que está escrito en castelán, que ademais con resentimento contra a cultura galega, ¿no? Por unha serie de problemas, moi galegos, por certo, e que di. Tengo un poema muy bonito, por cierto, un poema de 10 o 12 páginas, que dedica nada menos que a desaparición das carballeiras do río Sar polo impacto do progreso. É un poema realmente impresionante, ¿eh? A idea de debacle, de fin do ser, de fin do, de todo. O sea, que tiña unha conciencia clarísima dese elemento nihilista, ¿no? de tecnificación do mundo. E outra cousa que quería preguntar, que era a primeira, era o problema do humor en Celestino. Eu penso que é un grandísimo libro, O Segredo do Humor, e penso que está moi ben plantexada a idea, como sempre, parece que nos está perseguindo eso, ¿no? Que é unha forma extrema da subxectividade moderna, unha delas de defensa o humor, ¿no? Entón, Celestino, supoño eu que o tomaría de Heidegger, na súa tal. Pero hai un autor dos anos 30, agora pouco coñecido, e que ten un libro moi grande sobre ese asunto do humor, de moitas páxinas, que é Pirandello, que define moi ben o humor, penso que é a mellor definición que coñecín, máis simple, máis directa, do humor como a introducción da reflexión no cómico. Ou seja, ese exceso de conciencia moi moderna, da sociedade moderna cartesiana, ¿no? Que desemboca no nihilismo, ¿no? Nas antinomias, que se devora a sí mesma, está moi ben visto por Celestino en ese libro, e para mí moi especificado antes, non sei se o coñecía, por Pirandello. Entón, eu a única, digamos, curiosidade máis erudita, establece Celestino, ¿no? Alguna relación entre ese formas modernas da subxetividade hiperconscientes e que, polo tanto, liquidan o ser de alguna maneira, ¿no? Que son desmesuradas respecto ao ser, e a saudade. Establece alguna relación concreta entre o fenómeno saudade e o fenómeno humor como unha subxetividade moderna? Entón, onde poñería aí Celestino a saudade dentro desas formas da hipersubxetividade moderna? Nada máis. Si se me permite unha cuestión de orden, porque hai outras dúas palabras pedidas, un rapazo fondo e Jorge, entón esta vez sería mellor que fixeran as súas preguntas os dous en este momento e que Carlos finalmente, pois, se fose apuntando, e aquí tes un bolígrafo, senón aquí mesmo. Sí. Pois moi brevemente, e a xeito de curiosidade, Carlos, sí, si acaso nesta investigación sabes ou viches ou estás
certo desa idea que últimamente vexo escribir en todos os libros, incluso de literatura galega, e non dou crédito, na que se fala de Vicente Risco como un fascista cando renuncia en Orense, etc., etc. Digo eu, si ti nesa podes rastrexar algo en Risco do Folkgeist de Heidegger. É dicir, hai algunha influencia directa, clara, Risco-Heidegger, para que ahora se lle achaque a parte, digamos, falanxista, fascista, nunha palabra, a traición, ao mellor a saudade ou a identidade galega, ou simplemente eu penso que o medo a que o pasearan en Ourense como pasearon a tantos outros. Non vexo en Risco tal traición nin tal historia. Pero, digo, si ao mellor conoces ou sabes de algún contacto, alguna influencia directa, ¿no?, do Folkgeist, ¿no?, heideggeriano en Risco, punto. Bueno, Jorge. Bueno, moi brevemente, gustoume moito a exposición, foi moi precisa, creo que tiñas moi meditado cada termo cando aplicabas, pero a conclusión, la influencia de Heidegger en Ramón Piñeiro é inexistente, xa eu non chego a ela. Penso que hai que partir de que Ramón Piñeiro non é un filósofo, que su obra chamada filosófica, si aplicamos unos parámetros académicos normais, pois temos que recoñecer que deixa moito que desexar, e que entón o que de Heidegger podemos encontrar nela non vai ser unha interpretación fidedigna de tal ou cal concepto. Penso que temos que enfocala desde outro punto, que sería ver a atmósfera, a linguaxe, as orientacións que nela hai. E por señalar rápidamente dúas, penso que a idea dun sentimento que é o verdadeiro camiño real cara ao ser, que o pon a unha distancia moi grande de outros medios de coñecemento, plantexando ou formulando que isto é un coñecemento directo nese contacto co ser, esa ontoloxización do sentimento que leva a fenomenoloxía a áreas moi próximas a Heidegger, penso, non sei como se podría dar sin que Heidegger de algún modo estivera presente aí. E a outra cuestión, ou outro aspecto moi relacionado con este, é o que hai de claramente ruptura con todo o que foi a tradición de teoría de coñecemento, que formulou como unha das claves de interpretación de ser e tempo, que penso que tamén está presente en Piñeiro, que, por outra parte, nestes traballos que logo foron recollidos na filosofía da saudade, recoñece coñecer moi ben a Heidegger. Alguén que recoñece isto, sabendo pues, non sei, o tempo de meditación que exixe a súa lectura, penso que iso non deixa a un sin efectos. Bueno, moi ben. Por lo tanto, eu empezo por ti. Por lo tanto, ti o que mantés é que Piñeiro non tiña nada de filósofo ou moi pouco de filósofo, e o pouco que tiña era de heideggeriano. Era o que ves manter ti, non? Efectivamente, Piñeiro non tiña unha formación académica, entendendo por formación académica rematar a carreira, pero ele estudou 5 anos filosofía, a súa carreira foi truncada pola Guerra Civil. Eu debo ter tan pouco de filósofo como Ramón Piñeiro, porque eu non estudiei filosofía. Dou clases de filosofía, pero non son filósofo académico, eu son historiador, bueno, historiador, é un decir, estudiei historia. Entendo que Piñeiro tiña pouco de filósofo e o pouco de filósofo que tiña era heideggeriano. Piñeiro estudiou filosofía. Eso é o primeiro lugar. Por tanto, algo de formación académica tiña, máis que a min, por exemplo.
E o segundo, se debe notar, ademais, de que eso así era. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, ti mantés, o sea, non estás de acordo con que Piñeiro non fose heideggeriano. É dicir, o que a pegada de Piñeiro, de Heidegger en Piñeiro, fose realmente profunda. Está ben. Pero non creo que sexa polas razóns que ti argúes, que ti argumentas. Bueno, ti falas dunha atmósfera, pero esa atmósfera non é de Heidegger. Bueno, en primeiro lugar, falar de atmósfera cando estamos a falar de textos é sempre discutible. É sempre discutible, porque eu estou a falar de textos e os textos teñen ben pouco de atmosféricos. Non é que eu me resista a abordar cuestións paratextuais ou de contorno que teñen o seu interese, pero como todos sabemos, é fundamental a hora de falarmos dun pensador é ver os seus textos. Eu manteño que nos seus textos non hai influencia de Heidegger, máis que unha cousa absolutamente pertencente a ese magma, no que Heidegger se recibe desnaturalizado. A ese magma existencial humanista, no que Heidegger, precisamente porque é un magma existencial humanista, o Heidegger que se recibe é un Heidegger desnaturalizado, porque si algo é inherente ao pensamento de Heidegger é a non reducción en absoluto do home a suxeito cognoscitivo, o home a espírito. E se algo é consustancial o pensamento do Heidegger que recibe Piñeiro, é o Heidegger de ser e tempo, basicamente, o concepto de Dasein. O concepto de Dasein como ser que está obligado, bueno, que está obligado, de estar obligado, temos que utilizar a linguaxe, temos que falar de alguna maneira, non hai unha obligación, non hai ningún Deus, ni ningún, pero que está sempre dándose, sempre extrovertíndose co mundo, e que o mundo non é algo externo. Para Piñeiro, o mundo é algo externo. E o home ten un centro que é o espírito. E o home desdóblase, crea poesía, crea lirismo, crea todo eso dende un centro interior. Isto está textual, así tal cual, en Piñeiro. E ese centro interior é o espírito. Iso é absolutamente contraposto co que é medular en Heidegger, co que é absolutamente esencial no Heidegger daquel tempo, en certo modo en todo Heidegger, que é o concepto de existencia, o concepto de Dasein. Polo tanto, se ademais lle unimos algo que explicará mellor que a min Andrés dentro un momento, que é a concepción de home como da saudade, como sentimento sen obxecto, iso non o diría xa máis Heidegger, malia que despois Piñeiro o matizou, pero o mantivo. Para a fenomenoloxía e para Heidegger en particular non hai sentimento propiamente que non teña... Que non sexa sentimento de algo. A angustia é o que abre a posibilidade de calquer sentimento, pero non hai sentimento, pero a angustia non é propiamente un sentimento, sino un modo de ser da Findlichkeit. De maneira que, por todas estas razóns, ademais, a teoría do coñecemento que ti dices de Piñeiro non ten unha teoría de coñecemento como non a ten Heidegger. De maneira que non vexo por ningures a influencia de Heidegger en Ramón Piñeiro exactamente. Vexo a influencia dun magma antropolóxico existencial en Ramón Piñeiro, sí. Eso vexo, pero non de Heidegger. Con respecto a Risco, se Risco traicionou ou non traicionou, home, non cabe duda que sí, que traicionou, porque... Bueno, traicionou homes, ele era nacionalista e no ano 40 pois deixa de selo, forzado naturalmente polo medo e pola represión. Se cadra, eu faría o mesmo. Pois, non estou a dicir nada en contra de Vicente Risco. Por outra parte, Vicente Risco a mí pareceme interesante, rico, complexo, interesante. Pois,
eu teño simpatía a Vicente Risco, mal ia pensar que era un fascista, ou sea, un fascista, estou exagerando moito, que era un home extremadamente conservador en certos aspectos, de unha maneira non negativa, pero en moitos aspectos era un home extraordinariamente reaccionario, ¿no? Que eu non comparto de ninguna maneira, mal ia recoñecerlle interese, porque é complexo, abarca temas que non que a tradición galeguista non abarcou e intentou facer unha fundamentación do nacionalismo equivocada como toda fundamentación do nacionalismo, porque como dicía antes, fundamentar o nacionalismo significa nin máis nin menos que identificar, petrificar, conxear o que é impetrificable, inconxelable e inidentificable que somos en canto comunidade. Eso non se pode formular desa maneira. E finalmente, Piñeiro Risco fascista, bueno, de logo que o concepto de Volksgeist non é de Heidegger, vamos, todo o contrario. Risco non puido recibir o concepto de Volksgeist de Heidegger, porque se algo non tiña Heidegger é ese concepto de Volksgeist. Tiña outras cousas, pero non ese concepto de Volksgeist. E finalmente Pirandello, sí, Pirandello. Pois efectivamente, mira, Paulo, eu lín, creo recordar, o que pasa é que non teño moi fresca a lectura de O Segredo do Humor. A mí cos vos libros gustame non ir a eles porque temo que non me gusten como me gustaron a primeira vez, sabes? Efectivamente, Celestino cita moito a Pirandello. Agora non me pidas que che detalle por qué, pero cita moito a Pirandello. En canto a que ti planteabas de humor, a relación humor-saudade non a vexo, porque realmente o humor para Celestino malia ter como fundamento o suxeito, que iso tamén é algo discutible, porque o suxeito da metafísica da suxeitidade non é o suxeito empírico este eu que fala, senón que casi é o suxeito metódico da ciencia, é un suxeito intercambiable, moi cognoscitivo, do que dubido moito que sea precisamente ese suxeito que fai agromar a paisaxe e o humor. Unhas cousas tan pouco cognoscitivas como son a paisaxe e o humor. Porque o humor para Celestino malia ter como condición de partida, de surximento, o concepto de suxeito, non expresa, non é claramente intelectual, non é claramente racional. O humor, para Celestino, deixa ser as cousas. A traxedia, de alguna maneira, decide unha situación. A comicidade tamén a decide polo lado do riso ou polo lado do pranto. O peculiar, o máis característico do humor non é nin o riso nin o pranto, sino o sorriso, a indulxencia, a compaixón, en certo modo, o deixar ser. Eso non o di Celestino, digo eu porque se me ocurre agora para explicar a Celestino. De maneira que eu non vexo tanto que o humor en Celestino sexa, digamos, pura conciencia ou razón ou reflexión. Bueno, ahora, en fin, por razóns de horario debemos xa acabar con a intervención e a próxima será de Andrés Torres Quirúa sobre a presencia de Heidegger na filosofía da saudade de Román Piñeiro, pois xa de inmediato.